E nosotros, como galegos, a única solución que temos xa é, como digo eu, as grandes festas gastronómicas. Hai que darse en valor iso. E un día temos que xuntar nas playas, de arriba a baixo, e facer unha gran festa gastronómica. Dun mes, 2 meses, 3 meses, sin parar. A ver se por fin nos fan caso. Se saben que existimos, porque ainda hoxe dicía, no, non sei se saberá onde está Galicia, tal e tal. Outro día tamén li nun periódico. No, é que por aí por fora non sabe onde está Galicia. Sobralles de saber onde está Galicia, porque hai galegos por todos os sitios. Por todos. Que pasa? Que mentras señamos tan amables, porque somos unha potencia en amabilidade. Non vos extraña que chegue todo o mundo por aí que diga que amables son ustedes, dá gusto venir a Galicia. Se fai calor, veñen ao fresquiño. Pero en todos os telediarios o primeiro que dicen llueve en Galicia. Para que a xente vai para Valencia e para Andalucía, por aí. E aquí os hosteleiros, ca boca aberta, esperando, non? É dicir, que non sabemos vender nada. E encima, non nos vamos a valer. Eu, nunca fui un político, pero xa desde pequeniño fui un resistente. O tonto, nunca fixen o que me mandaban, non sabes? Eu puñía nas cartas, as Pontes, e chegaban aquí e dicía Puentes de García Rodríguez, pero eu seguía poñendo as Pontes de García Rodríguez, as Pontes de García Rodríguez. Agora chamamos as Pontes de García Rodríguez. Eu tiño un fillo que fala galego tamén, non? Entón iba por aí de pequeniño, e o neno era moi extrovertido daquela e falaba, e dicíame, como te has enseñado, chaval? Dicía, o que? Eu dicía, non enseñei a falar, ao meu fillo, iso é cousa dele. Ben, se ve que o tes a leccionar. E mentras falamos, eso así nos va. E o que quero reivindicar eu aos políticos que vos preocupedes algo da poesía, da lírica, da épica, se pode ser da épica tamén. A ver, planteadelle a Feijóo ali no Parlamento que se preocupe un pouco da poesía. Xa veredes como isto funciona. Cuidado que se recitou e todo. Sí, no, ben o vi que estaba moi animado, ben o vi, escoitei no 10 minutos, vese que se quere moito, querese moito. Entón, anímovos, por favor, porque aquí, claro, os que estamos aquí, basicamente, amamos o país, amamos a lingua, etcétera, etcétera, pero non sabemos trasladarlo á xente máis nova. Aquí, que pasa co monte? Tú vas aí aos asturianos, navarros, vascos e catalás, cuidado, non lles tires, parecen suizos, non lles tires un papel ali que se bosquea. Aquí dá igual. Que hai tanto tempo que total non é de naide, non é de ninguén. Agora, vai-nos comer o xabarín e o lobo, o lobo xa nos comía antes, pero os xabarís de verdade. Agora, préstame porque agora os xabarís andan polas cidades. Xa de paseo, a ver se se enteran que hai xabarís, non? E outros problemas aquí. A poboación vai acabar estando na costa, a narices. Non quero seguir, pero temos que amar un pouquinho máis, a darnos un pouco máis, a valer, e cantar un pouco máis. No, é que Aníbal encendeu unha mecha aí que... No, porque só unha cousa, porque senón non vou a chupar rato. Tuvo unha discusión nas redes sociales, porque eu sou moito nas redes sociales, con Toni Cantó impresionante. Con Toni Cantó, por sencilla razón que Toni Cantó se posou por 2 ou 3 partidos. Bueno, eu non tiro faz moitos anos, unha circunstancia darosa, pero pouco tempo, non? E veo as eleccións de Galicia e vexo retratado nunha granxa de vacas para defender os labregos. E ao lado vexo a Mini, que é o meu representante. E botei unha racha polo rollo, tú eres un invasor. Non. Había unha foto de Mini cando se presentou ao Parlamento, moi chula, moi bonita, que estaba montado nun tratado. Pero se foi de coña. Xo por eso. Uso todos os días. Claro, de coña, que está aí, que é unha foto preciosa, que a mí me encanta. Entón, de repente, vexo no rollo paralelo a Toni Cantó, que como vendéndose cara só a España, que daquela ainda a Rosalía, me parece, de eso, como defensor do subtornatio galego. Dixo, joder, que eu intento ser respetuoso con todo o mundo. Bueno, pero con ese tema acabo, porque é unha cosa que veo agora personalmente, falando isto da duidade.
pregunta de que cojones fai un labrego botando a Toni Cantón tendo vino ao lado. Que fai a xente votando representantes, para que vayan a facer patrimonio do outro lado, onde os temos aquí ao pé da casa. Isto, quero dicir, porque temos certa trayectoria, o nacionalista, o galeguista, foi unha cousa que sempre valoramos, non? O que hai na casa é tampouco como que hai fora. Como mínimo hasta aí. Bueno, a mí millón, pero bueno, aí xa é outra cousa. É o rollo, é que porque resulta que no tema que di Aníbal da poesía e da lírica eu vou engadir a parte dramática. Xa deixei para resolver. A parte dramática, porque dá esa circunstancia, é que máis non me acordo de transmitirlo a vosotros, porque dá esa circunstancia que sí é certo que o teatro institucional, que sempre estuvo moi depaporado, é a primeira vez que Freijóo non asisteu a ninguna función de teatro no país. Pero asisteu Fraga, porque eu vino do domingo nos palcos. Claro, dormía Fraga, como vino nos fotos, había costado os fotos aquí, tal, e dormía nos palcos. Pero iba sempre, que era as condiciones. Freijóo é unha persona que desprecio. Agora, personalizo no meu mundo porque é o que eu coñazo. Pero eu tenho un desprecio personal, isto non é nada peyorativo. É un ignorante da cultura galega. Pero un auténtico ignorante. E por exemplo, Fraga non é. Fraga era moito máis listo. Bueno, Fraga de outra forma, aprendía outra, pero o inválido li. Tenía ese gesto, non? Nada, pues nada, como real. Bueno, antes de finalizar xa, simplemente recapitulando un pouco estas dúas primeiras propostas que xa tiñades vos, por un lado a residencia xeriátrica e por outra o pago da débeda do Estado cas Pontes polo tema da execución do Plan do Carbón 2006-2012. Dicir que non é, como todas sabedes, unha cuestión menor, porque no tema da débeda do Estado cas Pontes no Plan do Carbón estamos falando de 53 millóns de euros. E no tema de xeriatría, nós temos centro de día impulsado por unha consellería do BNG durante o bipartito e pois que sea algo necesario e importante para a nosa vida. E nada máis... Dona Silvia, só un segundinho, porque non tienes só unha cousiña. Falando a nivel da poesía, quería ir un día, bueno, xunto do bloque, porque sacaron, aquí dentro do Bertín, sacaron o premio o premio de poesía o Xio Nogueira. Tamén tiñemos o Blanco Amor e tamén nos sacaron. Entón digo, a ver se podes facer algo para que volva a vir o premio de Nogueira, que se facía todos os anos, o traballo de poesía sobre él, e o de Blanco Amor, que ten moitos concellos, que pasa por moitos concellos, estaba tamén nas Pontes. Agora, ningún dos dos figura. Bueno, aí o tema do Xio Nogueira, efectivamente, foi un premio que se instalou durante o goberno do BNG e nestes momentos xa hai unha petición ao goberno do PSOE, pero parece que tampouco lles interesa ao goberno do PSOE nestes momentos instaurado. Veremos a ver que pasa, pero eso sí que depende da administración local. Pois nada, as metas están a todas por vir, moitas gracias a Ana e a Mili por estar con nosotros.